Dende a oposición, a formación Cambados Pode continúa loitando polos intereses do sector vitivinícola. Baixo este propósito, o partido encabezado por José Ramón Abal levará a pleno o vindeiro xoves 30 unha moción baseada en 3 puntos. O primeiro deles é repoñer o cartel de Cidade Europea do Viño na rotonda de Vilariño. Aquí, solo, na Semana do Albariño pasan 250.000 personas que ven ese letreiro. Agora, o Concello, o Goberno que está liderado polo Partido Socialista e a Marea de Tino Cordal decidiron instalalo no Museo do Viño. No Museo do Viño, para facernos unha idea, solo pasan 2.000 personas ao ano. O segundo punto ten que ver coa web cambadosenoturismo.com, un portal que perdeu o seu dominio porque o Concello non o renovou. Cambados Pode quere que o goberno local recupere a páxina. E esa páxina web foi clausurada no pasado mes de setembro. Non renovaron o dominio e agora ese proxecto, que era un proxecto de 20.000 euros que incluía a páxina web e unha sinalización turística por todo o conxunto histórico de Cambados, pois dun día para outro decidiron clausuralo. E a terceira cuestión trata sobre o proxecto de sinalización turística iniciado polo cuadripartito no 2017. Mediante este plan, o Concello colocou en determinadas estradas cartéis de promoción da vila. Cambados Pode quere que se continúe o proxecto e se instale un novo letreiro na AP9. Continuar coa sinalización turística que habíamos iniciado no ano 2017. Habíamos instalado este letreiro aquí na rotonda, tamén na autovía do Salnés, na saída de Cambados habíamos posto 2 letreiros de Cambados Vila do Albariño na saída tanto para os turistas procedentes de Sanxenxo como de Curro, e agora queremos que se continúe co expediente que habíamos iniciado no ano 2017 para instalar esa mesma sinalización na autopista AP9. O líder da formación tamén mostrou a súa preocupación pola promoción que o Concello poida facer de Cambados en Fitur. Eles ahora a semana que ven van a ir a Fitur, aí vai estar presente a Mancomunidade do Salnés e Cambados tamén vai a facer unha pequena presentación. Claro, con esta tarxeta de presentación, dende logo o que pode pasar é que se faga un ridículo internacional. A Mancomunidade está previsto que se reúna con operadores turísticos de China, de Rusia, e a verdade é que, con esta situación entendemos que se pode facer un grave daño non só a Cambados, sino a toda a comarca do Salnés. José Ramón Abal recordou que cambadosenoturismo.com era un proxecto que incluía a todas as adegas da comarca do Salnés. Por iso, pídelle á presidenta da Mancomunidade que se poña en contacto co Concello para que Cambados teña a promoción que se merece.